O Concello abre as portas de San Fernando á cidadanía para reclamar de novo o Museo da Romanización. Pero que queremos poñer en valor, xa digo, pois esta infraestructura, que ao final é unha demanda social, unha demanda que estamos a realizar desde a sociedade lucense, que evidentemente pois desde o Concello vamos a capitanear, e buscamos esa implicación e compromiso por parte da Xunta de Galicia para continuar con esta infraestructura que xa se había iniciado, ese compromiso adquirido. A rexedora lucense, autoridades do Goberno Central, Galego e Provincial puxéronse os cascos para seguir xuntos veciños as explicacións técnicas sobre o edificio patrimonial e coñecer o seu valor arqueolóxico. A convocatoria congregou a un bon número de curiosos que visitaron o imoble en grupos de 10 persoas. Se faga aquí o museo que está previsto facer, eso redundaría nun beneficio pa a cidade, pa que veña o turismo, e teñan outro aliciante máis, outra cousa que ver. Tamén se sumaron numerosas asociacións e colectivos culturais e sociais da Plataforma Cidadá en defensa do cuartel. E o que queremos é bueno, que haxe un entendimiento entre todas as institucións que teñen que formar parte e, lógicamente, queremos e temos a intención de solicitar que isto aquí, San Fernando, seña o Museo da Romanización, pero a nivel de todo o noroeste da península. Sería, eu penso que, de extrema necesidade, non? Porque convertir a Lugo na capital da romanización significaría un pouco pois, o que é Mérida no suroeste, non? A iniciativa persegue ademais facer público o estado actual no que se atopa a construción declarada ben de interese cultural. Da man do concelleiro de Urbanismo, os medios puidemos acceder á parte superior onde se atopan varias das catas arqueolóxicas realizadas con achados de gran valor. Hai 16 espacios como este ao largo de toda a edificación donde se fixeron traballos e despois se fixeron rancheos. Isto non se debe de perder xa. Isto pues, ten a súa importancia. E se é para un museo, é un museo en general, non? Vamos a pedir unha entrevista co Conselleiro de Cultura para expoñerlle isto e que nos explique cuáles son os proxectos. As visitas continuarán ao longo do día co obxectivo de concienciar que este edificio do século XVII... Unha infraestructura que está no casco histórico, que está no corazón da cidade e que ten tantísima riqueza e que temos tanto material pois catalogado nos archivos e guardado sin poder exhibilo. Quere abrir as portas no século XXI.